Seguridade xurídica para os seus clientes, unha normativa clara das cancelacións xurdidas da crise do COVID e continuidade tanto do cese da actividade como dos ERTES. Esas son algunhas das peticións dos axentes de viaxe, un dos sectores máis afectados por esta crise sanitaria. Necesitamos que se nos amplíen los ERTES, que se nos haga una ampliación de la suspensión de autónomo o que se negocie con nosotros cómo podemos pagar esos autónomos. Nosotros lo que queremos es trabajar y sobre todo buscar soluciones dialogadas con los agentes sociales, que somos nosotros, para realmente buscar que todos podamos salir de aquí. No que nadie piense que nosotros queremos hacer una guerra contra las compañías aéreas o contra nuestros prestatarios. Todo lo contrario. Esto es un círculo y tenemos que vivir todos. En Galicia hai preto de 600 axencias de viaxe, das cales dependen arredor de 1000 traballadores. Na maioría dos casos os empresarios vense abocados ao peche definitivo dos seus negocios. Xa hai axencias que están pechando con moita responsabilidade, están eles asumindo directamente os pagos aos seus clientes para non deixar nada pendiente. Porque están vendo que é unha situación moi complicada que non van poder facer frente ao que lles vén encima. Esta concentración levouse a cabo esta mañá en todas as capitais da provincia, co obxectivo de dar voz a un sector que se sinte abandonado polo goberno do Estado. El sector de las agencias de viaje representa 69.000 puestos de trabajo en todo el país. Y el turismo somos el 15% del Producto Interior Bruto de la nación. Y justamente el sector que nosotros representamos, que es el pegamento de todo el sector turístico, está abandonado. Aquí se habla de compañías aéreas, se habla de hoteles, se habla de todo el tema de transporte, pero en ningún momento se ha hablado de las agencias de viaje. A concentración desenvolveuse con estritas medidas de hixiene. Todos os manifestantes levaban máscaras e gardaron as distancias de seguridade.